Ola a todos, hoxe xa vedes que é un día de música, diversión e fantasía. A miña era de vestirme de mosqueteira e vela aquí me tendes desta guisa para introducirnos de cheo nun dos entroidos máis particulares, máis diferentes e máis divertidos de Galicia, o entroido de Io. Aquí non hai veciño que non participe. A cousa empeza o domingo de entroido pola tarde e segue a festa ata a mañanciña do mércores. A cousa funciona así. Cada unha das 7 aldeas da parroquia de Io contrata ou forma unha comparsa. Como fan? Contratan a un grupo de gaiteiros os que siguen todos os veciños disfrazados e bailando. Así van formando unha especie de procesión multicolor que percorre durante 2 días e medio a parroquia de Io. A música ten tanta presencia que desde sempre aquí contratáronse os mellores grupos de gaiteiros e de música tradicional. Antes viñan os morenos de Lavadores ou os campaneiros de Vilagarcía. E igual que os músicos que veñen agora, tiñan que tocar durante 13, 14 ou 15 horas. Acaban destrozados, pero eles din que a euforia e a diversión dos veciños que os anima. Nós tamén estamos animados e dispostos a deixarnos arrastrar por este entroido, como vos decía, un dos máis divertidos de Galicia. Ninguén sabe cando empezou, hai quen dica lá polo século XIX, pero o caso é que seguen mantendo unidos os veciños de Io. Aquí somos un para todos e todos para un. Esta é a imaxe do entroido de Io, un desfile de cor e música que percorre Vilariño, Iglesario, Piténs, Vilanova, Liméns, Nerga e Donón. A unión destas 7 aldeas da parroquia, a participación de todos os veciños, desde os máis pequenos ata os máis vellos, e o son constante da música das gaitas son os fundamentos desta festa. A alma aquí pon o gaiteiro, eles son as verdadeiras estrelas. De feito, non se oi ningún outro tipo de música durante as horas e horas que pasan indo dun lugar a outro. Por iso, é lóxico que os grupos que participan sexan despois respetadísimos polos demais gaiteiros. Iso sí, primeiro teñen que sobrevivir. Sí, son moitísimas horas de pé, moitos kilómetros que se fan andando, moitas horas tocando, e acabas pois cos pés desfeitos, coas mans destrozadas, os gaiteiros coa boca desfeita tamén. Anímate moitísimo ver como a xente está bailando, porque tú estás canso de andar e tocar, pero a xente está bailando, entón eso tírate pa diante. Día e noite. Como aguanta un gaiteiro? Pois aguanta porque se é un gaiteiro de verdade, aguanta. hai que tocar moitas horas, pero despois o trato das comparsas cos gaiteiros é espectacular, espectacular. Cantas horas estades tocando o día? Mais ou menos? Así para facernos unha idea. Non o sei, o domingo empezamos ás 4 da tarde e acabamos ás 4 da mañán. ¡Vamos, gaiteiros,
O domingo sempre é durísimo, porque entre vivas, música e foguetes é o día que arranca o Entroido. En todas as aldeas, a festa comeza cunha comida comunitaria, un xantar no que se unen todos aqueles que en algún momento ostentaron o cargo de presidente do carnaval, cas familias, cos amigos e cos gaiteiros. O de presidente é un cargo importantísimo, porque é a persoa encargada de organizar todo relacionado co Entroido na súa aldea. Contratar os gaiteiros, ver onde van dormir e xantar, mercar o viño e os foguetes, construir os palcos e buscar os locais para os bailes. En fin, un traballazo, pero un traballo que fan con gusto e que aprenden case desde o berce, porque hai familias nas que non hai xeración sen presidente. Bueno, este é o meu abuelo, que foi presidente no Carnaval de Io fai moitos anos. Este que temos aquí a miña izquierda é o meu pai, tamén foi presidente. O meu tío tamén axudou. E aquí temos as dúas presidentas deste ano, xunto comigo, para celebrar o Carnaval de aniversario. E aquí está a miña abueliña e a miña irmán, a futura presidenta. Despois dese primeiro xantar, os gaiteiros poñen o traxe oficial e algúns ata estrean zapatos porque saben que van gastar moita suela. Para eles comenzan 3 días de traballo durísimo percorrendo todos os camiños da parroquia para compartir a alegría dos veciños e para dar vida ao carnaval. Eso sí, o domingo o pasarrúas non é dunha aldea a outra, senón que cada comparsa dá unha volta polo seu barrio bailando ao son das gaitas. Así preséntanse os gaiteiros e quentanse motores. E a festa colle carreiriña cos foguetes, coa música e cos vivas. E como é costume desde sempre, vaise parando nos distintos bares e furanchos para recargar as baterías con algo de picar e cunhas taciñas de viño. Outro dos elementos indispensables neste carnaval é tradición que os donos dos furanchos abran o viño novo pro Entroido e houve un tempo no que competían por ver quen tiña o mellor. Para eles é un orgullo que as comparsas que os visitan disfruten de verdade dunha taza de viño da casa. Esta comparsa do Río que ven a facer os recorridos van pasar rúas por aquí, sempre lle dábamos unhas tazas de viño. Mais que mirache que nos vivas aí dicían viva o gaiteiro José da Cheviceira, viva tal, porque era a casa dela aquí, entón teñe precio os rapaces, moitos que aprenderon a tocar a gaita tiñen moito precio. De furancho en furancho vai chegando a noite do domingo, pero aquí a cousa non está nada máis que empezando. Os que máis se cansan son os músicos que, para resistir mellor e para que non decaia a festa, van cambiando de instrumento. E o que nun momento toca a gaita leva despois a caixa ou o bombo. Este é un pequeno truco que lles permite aguantar as horas e os bares que lle quedan por diante. Porque en cada lugar hai veciños agardando por eles. Aquí participan todos, grandes e pequenos, ben maiores e ben pequerrechiños. Ese espírito familiar do Entroido de Io é unha das razóns que explica que se manteña tan vivo e con tanta forza, e que sexa, desde hai máis de 100 anos, a festa máis agardada nesta parroquia. E antes aínda máis, cando non había tantas ocasións para divertirse como hai hoxe. Cando a vida era en branco e negro, o Entroido era un dos poucos momentos nos que os nenos, os avós e as mulleres que apenas saían da aldea podían participar da troula colectiva. Eses eran para eles os días máis felices do ano. E sempre os gaiteiros estaban no centro da festa. Algúns, como Alito, tocaron neste Entroido desde moi noviños. Eu recordo cando os gaiteiros salían así de aldea en aldea, claro, meus pais non me deixaban ir porque era moi pequeno, eu sempre estaba a chorar porque a miña idea era seguir detrás dos gaiteiros, pero claro, era moi pequeno. Antiguamente aquí contratábanse, desde sempre, contratáronse os mellores grupos de gaiteiros que houbera pola redonda, non? Sí, é que se non viñan os mellores gaiteiros aquí, onde iban ir, non? Cales foron os grandes grupos que eran famosos aquí en Io? Non sei, viñan os Campaneiros, por exemplo. Por exemplo, os Campaneiros, bueno, o que eu recordo, Campaneiros, os Morenos Lavadores, como non, entonces sempre había ese pique entre eles, a ver quen era o mellor, non? A competencia entre os grupos era e é inevitable. Antes eran os morenos, os campaneiros, os parrulos de Carral, os airiños de Castrelos ou os piruchos de San Pedro. E agora son outros, pero seguen esforzándose por ser os mellores da festa, por tocar ben e por ter o mellor repertorio e por facer moita festa e aguantar o cansazo con alegría. Iso é o que lle piden os veciños de cada aldea cando os contratan. Aquí non se repara en gastos nin en mimos pros gaiteiros, pero iso sí, para vir a Io hai que vir con forza, porque durante todo o luns e todo o martes a música non para. A primeira hora da mañá, entre as 8 e as 9, xúntase a comparsa de cada aldea e comeza a camiñar para reunirse co resto das comparsas no lugar acordado, no igresario. Cando están todas, inician o percorrido cara a primeira aldea, pero ollo, non de calquera maneira. O Entroido de Io ten as súas propias normas, un protocolo. E todos os veciños saben o que teñen que facer en cada momento. Festa sí, pero ordenada. Podíame explicar usted que está pasando aquí? Que facemos aquí parado? Nada, estamos esperando por outra comparsa que falta. Falta unha. Sí, falta unha. Non se arranca hasta que estén as 7. Efectivamente.
O percorrido de hoxe comeza en Limens, así que neste caso os de Limens serán os primeiros anfitrións, os que reciban o resto da comitiva, así que todos lle ceden o primeiro posto. Que pasou aquí? Que pasa? Pois hai que abrir porque ven outra comparsa. E vanse deixando pasar os... Claro, é que hai un protocolo importante aquí. Cada aldea pois se comporta como anfitriona, os presidentes reciben as comparsas con vivas e despois, antes de chegar ao palco, todas as comparsas fan o pasillo para que a comparsa entre na súa aldea con todos os honores. É o máis bonito do carnaval, dende logo, nin estar no palco, nin estar no baile, o máis bonito é cruzarse esas vivas e esa festa entre os veciños e a unión da parroquia do Ío. Como manda o protocolo, a comparsa de Limens entra adiante ao chegar a Limens. Cando entran, a euforia é total. Detrás veñen as demais comparsas seguindo o mesmo orden que as aldeas que van visitar despois. De xeito que a que toca agora a primeira, a de Limens, despois pasa ao último lugar e poñeránse por diante a comparsa da seguinte aldea. Unha vez que entran, o grupo de gaiteiros dos anfitrións será tamén o primeiro en tocar no palco e despois os demais. Cando rematan, o presidente de cada comparsa dará os vivas. festa grande na que se xuntan todas as aldeas dura, xa vos dixemos, todo o luns e todo o martes de Entroido, e sempre empeza en Vilariño. O estandarte, o presidente, os gaiteiros e o fogateiro encabezan a comitiva, e todos xuntos camiñan ou máis ben avanzan bailando cara ao lugar onde teñan o palco. Este ano os de Vilariño contrataron a un grupo de mulleres gaiteiras, toda unha novidade, sobre todo se temos en conta que antigamente as mulleres non podían sair da aldea, tiñan que agardar ali a que chegasen as comparsas. Pero hoxe xa vedes, no Entroido de Ío levan gaiteiras e ata hai presidentas, algo que antes tampouco estaba permitido. Unha vez que chegan ao palco, dase outro dos momentos marcados no protocolo deste Entroido. Mentres tocan os gaiteiros dunha das aldeas, só bailan os veciños desa aldea, que forman unha roda. Hai anos ese era un momento de orgullo, porque ao medio da roda saían os mellores bailadores. Outra tradición que se conserva é a de facer as estradas, que é como lle chaman aquí aos palcos. Cada aldea construe o seu, un traballo que inclúe ir ao monte, buscar as varas de eucalipto, as mimosas e os loureiros para adornalos. Este traballo tamén o fan os mozos, e dicimos tamén porque son eles os que organizan o carnaval, os solteiros, os que aquí coñecen como socios. Hai anos tiñan que facer os que viñan licenciados do servicio militar. Agora, como non hai nin mili, todos botan unha man e ademais sempre teñen algunha axudiña como a de Mama Fina. É unha festa que a vivimos todos, tanto criaturas como maiores, chavalitas, todas. O carnaval sempre é bonito. O carnaval o que lle gusta é que sepa disfrutar dele é precioso. É onde nos conocemos todos tamén. Pasamos unha charra uns días bons. E a juventud tamén. A juventud pasai moi ben.
Os palcos hai que facelos uns días antes do comezo do entroido. O habitual é que os mozos da aldea se xunten ás tardiñas para traballar. Aquí tendes os de Vilanova, en plena faena, uns carrexando material cos coches e outros colocando o máis axeitado posible. Acordaste que se puña Carlos ou Martín tocando a gaita, traías arriba, sabes, traías o serro de viño, facendo o palco, tomabas o viño e tocaba a gaita o outro. Ás veces ainda hai gaitas, cantigas e viño mentras se traballa, pero está claro que os tempos cambian. Sendo eu rapaza, moza, chavalita, cubríanse con mimosa e camelia. Pero nin unha, nin dúas, nin tres. Todo moi ben postiño, estaba bonitísimo. Os palcos xa non se fan de tablóns de pino como antes, pero seguen dando traballo. E para traballar está o presidente e os socios. Eles son os que pagan o carnaval, aínda que sempre houbo algún casado que axudaba e moitas veces que se enterase a muller, porque os cartos desde sempre andiveron moi escasos. Os vais a pedir colaboramos todas as casas, no? Pero antigamente non pagabas nada máis que os que eran os socios. Os socios, pois, tocábache daqueles tempos a 25 pesetas, o que era medio socio, por exemplo, a 14 pesetas ou a 12,50. E quen é medio socio? Que eran menores de edad ou que? Menores, sí. Xente chavales de 14 anos, de 15 anos, de 16 anos. Hasta que tuveras... Estás falando de homes, solo de homes, as mulleres non. Tamén, sí, tamén, as mulleres igual. Pero as mulleres, as socias, sempre pagaban algo menos que os homes. Facíamos de que, naqueles tempos, como non había moitos cartos, pois, como había mareas, ibas á playa as navallas. Para ganar, para ganar para pagar o carnaval. Bueno, os pais daqueles tempos tampouco non había tanto como aios, colaboraban menos, pero sempre algo colaboraban. Se ti sacabas 12 pesetas, ao mellor o resto daba chute, pai. Pero tiñas que ir a buscar os lingueiróns ou as navallas, logo, e vendíalos, había un señor que os compraba, e vendías para ganar para o carnaval. Tras cada actuación, o desfile do entroido bota a andar outra vez, seguindo, iso sí, os rituais que manda a tradición. Mirándoos, un pensa que este debe ser o caos festeiro máis organizado do mundo. Tanto que cada unha das aldeas, os veciños ata teñen un repertorio favorito e os gaiteiros, por suposto, teñen que dominalo. Antes participaban máis os gaiteiros da parroquia, pero agora os rapaces novos queren disfrutar da festa e bailar diante do palco. Este é o digresario, situado xusto a carón do famoso cruceiro de Ío. Por diante del levan pasado moitos entroidos. Entroidos que mantiveron as tradicións vivas ata hoxe, unha delas a música dos gaiteiros, transformados aquí en auténticos heróis infatigables. Algúns, como Lucho ou Lito, tocaron no Ío máis de 20 anos. Era divertido, era bonito. Que pasa? Que os gaiteiros, cando andamos por a calle, tocamos de unha maneira. Cando tocamos nos povos, cada gaiteiro sube a un palco. Aí entón é onde ven o escoito da afinación, o escoito da presentación. O que escollían para tocar así nos palcos eran unhas boas alboradas, temas lentos de escoitar, de afinar, de tempar gaitas, como dicían eles. A xente agachábase, aquí non se bailaba, non se brincaba, a xente agachábase, estaba todo agachado, na parte da alborada, hasta que despois tocaban a parte, digamos, de muñeira, o jota, o que les tocaban. E mirabas os gaiteiros e iso era como agora, que falas con eles, estás con eles, todos juntos, pero daquela, os gaiteiros era unha cousa sagrada, iso, sí. Tocaban de outra maneira os gaiteiros, máis serios, parece a mí, máis serios no sentido de que se trataba como se fora un concurso entre barrios.
O presidente do carnaval antiguamente, os no, pero antiguamente iba vestido de militar. Vestíase a roupa da marina, os galóns que ao mellor que rapiñabas cando estaba na marina, gardabas esa roupa que traías, e se eu non a tiña, porque como traían ao mellor 2 ou 3 mudas, deixabanme unha, preparábala, e se ibas de blanco todo. E elas de que iban? As mulleres facían elas vestidos, facían elas unhas faldas con as flores de tela. E esas se preparaban elas, estaban ao mellor un mes antes a preparando para o carnaval. Ai, pero que esos bailes debían ser de película, Eran buenos, eran buenos. ¡Viva! ¡Viva! che gusta deste entroido? Todas as comparsas. Ai, sí, bailaches moito ou que? Sí. Aquí os traxes coñesen fallados. Sí, nun ano para outro hai 7 ou 8 traxes, entón o que vamos costou foi nos. Onte pusimos os outros. Os sabos fritos, a ver, onde buscaron o traxe? Fixémolo nós. Fixéstelo vos? Claro, con espuma. Eu todos os anos fago traxes. Este ano fixen 18 de bailarina. Eu disfrutei toda a semana cosendo. Cosendo nos disfraces disfrutei. Porque eu penso que a mellor festa que hai no ano é a do carnaval. A vestimenta do entroido foi unha das cousas que cambiaron. Hoxe as mulleres xa non levan as saias de flores, nin os lazos e os sombreiros de fitas. Para facer os disfraces hai moita máis roupa bella. Podes enmercar telas e non hai que usar os sacos de fariña ou as capas de irabeija. Pódense ata alugar. Pero o que non cambiou é o ánimo de divertirse, de converterse en algo distinto ao de todos os días e troulear ata que o corpo aguante. E iso, que segundo pasan as horas, vaise facendo máis complicado, porque a festa medra por momentos. Cada vez hai máis xente e todos con disfrace. ¡Esa mosquetera! ¡Esa mosquetera! Aí vai a mosquetera. Xa me extrañaba a mí. ¡Esta mosquetera! Pasamos a pipa, De calquera maneira, así que se pasa moi ben. Eu non cambio nunha festa por isto.
familiar, somos moi unidos, non sei, algo especial. Familiar, porque van as familias enteiras, familiar Familias porque... enteiras, jóvenes, vellos. Xa te levan teus pais como ti levas os teus? Sí. Te que hora ies estar? Hasta noite. Hasta noite cos nenos? Sí. Hasta noite cos nenos? Sí. Ti queres estar hasta noite? Sí. E que teñen os daqui? Por que esa cousa de salir xa desde tan pequeno? Non sei. É enganchalos no ambiente. Desde que nacen. Canto tempo ten isto? 3 meses. 3 meses? Vai aí como un rei nunha cesta, Home, non. De que vai disfrazar? De lobo. De lobo, pobriño. Unha cousa ben curiosa que é un carnaval, polo que eu estive vendo, moi familiar. Participan todos da familia. Sí, críos. Isto sempre foi o carnaval en antigos tempos, claro, porque se había unha festa no outro lado, a xente xoven e moza, pois iba para outras festas. Pero os críos e as señoras maiores non podían ir, que non había os medios caños. Entón estaban esperando que chegara o carnaval para disfrutar. Señoras maiores, señores, críos, de todo, de todo. Cantos amores salirían do Entroido? Penso que bastantes. O meu xa saliu dai, desde logo. Sí? A festa non para nunca, pero aquí en Vilanova queremos que vos fixedes noutro dos elementos tradicionais deste Entroido, as portadas, os arcos polos que as comparsas teñen que pasar para chegar ao palco. Xa vedes que é unha estructura feita cos mesmos materiais cos palcos, pero moito máis complexa e dá moito máis traballo. Só para erguela fai falla un montón de xente. Antigamente, para construílas, empregábanse as longuísimas varas de pescar o bonito. Unha vez que pasan por debaixo do arco en Vilanova repítese o ritual. Tocan os 7 grupos de gaiteiros, baila cada unha das comparsas e despois repoñen as forzas con xerros de viño. Porque, atención, tanto luns como martes de Entroido, ao rematar o percorrido, cada comparsa volve á súa aldea. Pero non para descansar, non, senón para continuar a festa. Cada comparsa ten un local no que se xuntan para bailar. Hai un local para facer o baile para a xente. Hasta as 3 ou as 4 da mañá, mentre o corpo aguante. A máis sabía, cando bailabas de noite naqueles tempos, ou xa non tanto, non se fija a xente, en que viñan as señoras maiores a ver con quen bailaba a filla. Ai, mira, a miña filla anda con aquelo que mira que guapo é. Ai, pois a miña tal. Estaban así. Mas ben de criticonas, pero bueno. Os bailes seguen sendo moi bons. Son un dos momentos nos que a xente máis se divirte. Os locais nos que se celebran son casas bellas, alpendres, galpóns nos que os mariñeiros gardan as embarcacións e os aparellos ou garaxes. Calquera lugar vale con tal de enchelo de música, viño e alegría. Para ter un sitio basta coa vontade dos propietarios e con acondicionalo un pouco. E para iso están os socios que se encargan de recoller os trastos para deixar sitio para os bailadores e de construir outro palco dentro para os gaiteiros. Os bailes son uns dos momentos máis familiares destes días. A primeira hora van ata os nenos, pero despois, cando lles pode o sono, quedan os maiores, pais e fillos disfrutando xuntos. Os últimos en recollerse sempre son os mozos, claro está. Desde logo, pros gaiteiros tocar neste Entroido é como facer un máster. Se o superan, saen doutorados. A veteranía e o callo que collen nestes 3 días válelles por anos de experiencia e permitiralles superar situacións difíciles, como xa lles pasou a outros grandes músicos que pasaron polo ío. Nós usábamos os foles de cabrito. Nós, airiños galegos, os outros non sei que os usaban. E nos foles de cabrito hai que darlle unha man de sebo por dentro. Pero eso ten un conveniente, que cando ese sebo se derrite a tocar moito tempo seguido, eso baixa e atasca a palleta. Tocando no palco ainda non, eu deime conta que a miña gaita non tocaba. Pero eu sabía do que era. E dixen ao compañeiro, sigue, Antonio, sigue. Ti sigue. Pero eu non parei de darlle os dedos. E entón, cando baixamos do palco, joder, que ben tocadas, que ben tocadas. Parece unha gaita sola. E di a chover, Parece unha gaita sola. Mira que estades ben afinados, Como se fora unha sola gaita. E di a chover unha sola gaita. Se a Lucho lle pasase iso en Nerga, quizáis habería quen se dese conta de que soaba unha soa gaita.
porque esta aldea sempre tivo a zona de ser o lugar onde se xuntaban os entendidos para decidir cal era o mellor grupo de gaiteiros. E aínda hoxe é así, ata tal punto que os gaiteiros reservan as mellores pezas para tocalas en Nerga. No último día do Entroido, xántase en Nerga. Se o tempo o permite, faise fora e a maioría comen de campo na Cruz do Castro. Tras os vivas arranca desde aquí o derradeiro traxecto. Imos cara a última aldea, Donón. É o percorrido máis longo, 7 kilómetros. E iso xa cando os pés e o resto do corpo están pedindo papas. De feito, ata finais dos anos 50 non se ia a Donón porque estaba moi lonxe e os camiños eran malos ata para os carros. Pero a día de hoxe, durante o Entroido, non hai disculpa. En Donón remata o percorrido das comparsas. E nótase, como é a última etapa, xúntase todo o mundo, moitísima xente. E a cousa alóngase, porque aínda que despois quedou baile, este é o último lugar no que van estar as 7 aldeas xuntas. Só a despedida e ninguén quere rematar. Por iso non deixan de bailar. Mentre soen as gaitas, segue a festa no Entroido de Illo. Son as 4:30 da tarde do martes de Entroido. Estámonos achegando ao que é a última parada colectiva de todas as pueblos, como din aquí, de todas as comparsas. De Donón somos, sí. De Donón, é que se sinte cando un está a punto de entrar no seu... Unha euforia única. É algo impresionante ter toda esta xente que somos igual 700 e 200 persoas mínimo, cada ano máis e mellor. Chegar aquí a este pueblo, bueno, é unha honra. Estas son as festas do ano e son máis sagradas aínda que o Nadal. É dicir, está toda a familia disfrazado, vamos disfrazados desde pequeniños, desde que somos bebés e non andamos e vamos no carro andando kilómetros, hasta que somos vellos e non podemos andar e levannos en coche porque non podemos. Bueno, non me digades que levades coa pequena disfrazada todo o día. Hombre, claro, hai que metela pouco a pouco no ambiente. Vai nos genes directamente, o sea, que non hai outra maneira de interpretalo. A costumbre, non planteamos outra situación. Sinceramente, seguimos o que é a costumbre, o que estamos enseñados, o que estamos acostumbrados, e continuamos así sempre. Porque me gusta moito o carnaval. Eu perdín moitos anos sin collelo porque traballaba por aí. Estuve en Alemania, anduve a pesca, e entón me concedía. Pero ahora que levo jubilados a 9 anos, ahora disfruto ao máximo. E cando estades no mar, ou cando estaban no mar os homes daqui de Illo, e tocaban Entroido e non podían vir, acordabades vos? Moito. Unha añoranza que non estabas, coño. Estabas pensando, decir, bueno, hoxe hasta tal hora están en tal sitio. Nesta hora están en Nerga, por exemplo, onde non. Acordábanos moito. Xa que estamos nun dos puntos máis concorridos desta festa, quizás sexa un momento para contarvos tamén os problemas que teñen os veciños do Illo para manter o seu carnaval. Cando gravamos este programa, contáronnos que nos últimos anos a asistencia masiva de persoas que descoñecen as tradicións deste Entroido está estragando parte dos seus rituais. O baile en roda é prácticamente imposible de facer por falta de espacio. Os veciños de cada aldea xa non poden manter para eles ese momento no que bailaban cos seus gaiteiros porque todo o mundo se mete. E os furanchos xa non saben a quen lle reparten o viño. E por riba queixanse dun vandalismo que destroza os contedores de lixo, que rompe imaxes e o que pilla por diante. Aínda así non se pechan as portas a ninguén, só piden respeto
respeto para seguir disfrutando desta festa maravillosa. Penso que os carnavales na parroquia do Ío penso que é unha cousa pero moi tradicional e moi divertida, como se suele decir por ali, moi parrandeira. E agora veñen os rapaces novos, que son os que teñen que ir tirando por a corda para diante, que non a rompan a corda, que sigan tirando da punta hasta onde idea.